A asinatura deste convenio é o primeiro paso para que o Concello de Meis conte co seu novo centro de saúde. Con este acordo, o Concello cede á Xunta preto de 2.000 metros cadrados da parcela da Parga para que o Sergas construa o novo centro de saúde. Con este convenio agora, o Concello nos pode ceder a parcela a nós, e unha vez que sea da nosa titularidade, nós xa podemos construir nela. Nós non podemos construir en algo que non é noso. O que fai o convenio, digamos, é facer esa transferencia de titularidade do Concello a titularidade da Xunta. En todo caso, nós, a partir da asinatura deste convenio SESA, xa vamos a encomendar a Axencia Galega de Infraestructuras, a ASI, que redacte o prego para licitar o proxecto arquitectónico. Para Meis, o acordo era moi agardado debido á necesidade que ten a vila de dispoñer dun novo ambulatorio. Sí, bueno, ahora realmente temos solamente o consultorio de San Martiño e como pechou o consultorio de Paradela, pois o facultativo que estaba en Paradela está aquí na Rochela. O sea, ahora temos dous facultativos na Rochela e o de San Martiño, que suporía logo cando se construa un novo centro de saúde aglutinar os tres no mesmo centro de saúde. E, obviamente, é unha demanda histórica, primeiro, como lle trasladaban, pois que o centro de saúde da Rochela é un centro de saúde antigo, que efectivamente cumpleu a súa función, pero agora se queda pequeno para todos os servizos que temos que prestar, Inda é pronto para falar de orzamentos e tempos, pero dende a Xunta agardan ter o proxecto licitado ao longo do vindeiro ano. A ver, o prego nós creemos que é algo, entre comillas, sinxelo, a licitación, a adxudicación despois, depende se hai recursos, non hai recursos, unha serie de cousas, e incluso a adxudicación final, podemos estar falando mellor da mitade do próximo ano ter o proxecto adxudicado, logo facer, como digo, esa supervisión, e ao mellor podemos estar falando que antes de rematar o ano que ven, no mellor dos casos, se poda licitar a obra, non? Con novo centro de saúde, Meis agarda recuperar todo o seu persoal sanitario. Polo de pronto, xa está confirmado que recuperará o servizo de matrona.